Os ovnis seguen sendo un dos enigmas máis importantes de finais do século XX e, por suposto, tamén do XXI. Porque a única certeza que temos é que se manifestan e en ocasións burlan a conveniencia os sistemas de defensa do noso espazo aéreo. Non sabemos que son, nin que hai detrás deles, pero aparentemente compórtanse como se fosen controlados por unha intelixencia allea a nós. De novo regresamos á Biblioteca Central do Exército do Aire Español, porque aquí gárdanse moitos informes relacionados con avistamentos de ovnis por parte dos propios militares. E por suposto tamén está o que nos interesa. Un informe desclasificado polo Servizo de Intelixencia do Exército do Aire o 11 de xuño de 1993, protexido ata ese momento baixo extrema confidencialidade. Neste amplo documento relátase que ás 11:30 do 2 de abril de 1966, desde a estación radioreceptora da Carreira, unha instalación militar situada a menos de 10 km de Ferrol, un cabo primeiro electricista, un celador e dous mariñeiros observaron un obxecto voador moi luminoso que cambiaba de forma cada poucos minutos. O avistamento durou 3/4 de hora e durante ese tempo ao cabo deulle tempo a coller unha cámara fotográfica e tomar unha instantánea cunha exposición de 68 segundos. Media hora antes de que o ovni fose observado desde a estación radioreceptora, foi visto por un mariñeiro de garda na localidade ferrolá da Xubia. No informe elaborado por os oficiais do Exército do Aire e que despois foi desclasificado, descríbese todo o desenvolvemento do avistamento, que durou aproximadamente 3/4 de hora. A forma deste obxecto foi cambiando durante todo o avistamento. Primeiro era unha media lúa, foi decrecendo, finalmente foi unha circunferencia para terminar sendo un rectángulo. En canto ao tamaño, tamén mudou ao longo de todo este avistamento. Ao principio da observación tiña uns 10 metros de diámetro e ao final rematou o avistamento con 2 metros de diámetro. A fotografía tomada por un cabo electricista dende aquí, dende a base da Carreira, apenas ten calidade. No informe que se desclasificou apenas distínguese unha mancha branca sobre un fondo negro, sin máis detalles. Que era aquilo? Como era capaz de cambiar de tamaño e de forma en apenas uns minutos? Houbo máis testemuñas deste avistamento? Sí, e atopámolas. Era unha noite, inverno era, desde logo, o que non me lembro moi ben é se era o mes de marzo ou abril, pero bueno, máis ou menos por aí. Eu estaba dormindo, 3, 4 da mañá, e sona o teléfono, era daqueles de fixos. E fun a collelo, pois digo, bueno, pois era unha emerxencia de familia ou algo así, non sei. E non, era un periodista amigo meu que traballaba en Ferrol Diario, se chamaba ao revés do que se chama ahora, Jovalo. El sabía moito de min porque andábamos bastante xuntiños por aí polas noites e todo eso tal. Eu sabía que a el tamén lle interesaba o tema dos ovnis e contáballe bastantes cousas. Entón díxome: "Mira, que acaban de chamar a redacción de que por enriba de Astano hai un aparello tal que anda por ali, unha cousa moi rara e tal, eu vou pa ali ahora mesmo". El vivía moi pretiño dali. E entón, "Te espero nas curvas de Santana". "Moi ben". Entón, eu collín rápido, tal, que foi ás curvas de Santana, 8 minutos debía tardar. Eu tamén estaba bastante preto do sitio. Eh? E cando eu cheguei, entonces, claro, ti o que tes que pensar é que eu empecé no ano 65 coa ambición de saber de onde viñan estes aparatos, por qué, e saber todo eso. Entón, claro, pensar que iba a haber un, eu iba con un ánimo, en fin, ademais acababa casi casi de empezar a investigación. Eu empecé no 65. E entón chego, e claro, cando paro na curva de Santana e me veo ali ya a Jovalo, é un matrimonio, tamén hai un matrimonio. E vexo, bueno, me quedei, claro. E en aquel entonces, en aquel intre, estaba ao fondal da ría, donde desemboca o río Xuria, o aparello. Entón, como por ali, en un sitio que se chama, que está moi cerquiña da miña casa, donde vivía antes, hai unha central eléctrica, seguramente fui a investigar aquela central eléctrica. En as Peñas Blancas. Entón, estuvo ali mirando, e xa, cando eu levaba, debía llevar un par de minutiños ali, veu, atravesou a ría e foise hacia a zona de Astano, o sea, xa máis cerca de nós. Entón, claro, eu estaba, porque, claro, decía: "Pero isto, bueno", silencioso, luces, e despois atravesou a ría outra vez e foise a un polvorín da Marina que había enfrente xusto de Astano, había un polvorín, non sei se o hai, aínda hoxe. E despois tamén anduvo por ali, voltou a atravesar a ría outra vez, foise máis ben hacia Barallobre, o sea que había naquel momento, en Astano en aqueles anos, se facían moitos superpetroleros, unhas bestias de máis grande que un campo de fútbol, 220 metros de largo, de eslora, 25 metros de ancho e tal. Anduvo por ali, despois, pero todo isto despaciño, non despaciño. Foise a Bazán, atravesou a río, e en Bazán estábanse facendo dúas fragatas, non sei pa que países árabes, non me lembro. Estuvo tamén por encima de Bazán e lentamente foise pa boca da ría. Pois o obxecto eu penso que debía ter, entre o que vin cando estaba voando e o que vin os restos na base naval da Graña, eu penso que debía ter entre 5, bueno, era forma platillo volante, total. E unhas luces que se encendían e se apagaban, luces verde, rojo, por todo el borde deste, en fin, aparello. E unha cúpula, como teñen todos, bueno, o platillo volante clásico. Amarelo, un material que pareceume polispán, porque, claro, a vez que o vin máis preto de min foi cando veu da central eléctrica hacia Astano. Entonces estaría de nós a 200 metros ou unha cosa así, cando estuvo Astano, frente. 5, 4 metros, máis ou menos, eso que che podo decir. Juan Daniel sempre foi moi afeccionado ao enigma dos ovnis, así que decidiu investigar este caso pola súa conta. Deste xeito, uns días despois, decatouse a través dun bo amigo que uns pescadores da localidade lucense de Burela acharan por esas mesmas datas, en alta mar, os restos dun extraño aparello voador. Era ovni avistado por el o mesmo que aparecía nun informe secreto do Exército do Aire? Fume pa casa, e entón ao día seguinte, claro, tiña que traballar, era sábado. En aqueles entonces traballábase nada máis por as mañás. Pero eu estaba tan agotado o sábado pola tarde, de emoción, do madrugón, de todo eso e tal, que nada, fume pa casa a deitar e todo. Entón, cando o domingo pola mañán collí no periódico, viña que unos pescadores en Cabo de Peñas, por a zona del Cabo de Peñas, máis ou menos, de Burela, os pescadores de Burela, dixen mala cousa. Os pescadores de Burela atoparon un artefacto de unas dimensións máis ou menos, eso, 4 ou 5 metros, de un material que lles parecía poliespán, e con uns aparatos que eran moi extraños, que eles nunca os viran. E que o que se chamou a atención é que aínda o aparello ese estaba botando fume. Entón, claro, eu cando vin isto, salín disparado para... Era o domingo. Salín disparado para Burela, localicei aos pescadores, moi remisos, moi remisos, moi remisos, non querían falar. Bueno, o que veo na prensa, o que xa sabe, o que vimos unha cousa ali, estaba por Cabo de Peñas e tal, as collimos e tal, e de Comandancia de Marina dixeron da Coruña que a leváramos ali. Bueno, pero como é? Nah, non había maneira, non había maneira. Bueno, eso, pues entrevisté e me volví para casa e nada máis. Hai uns anos localicei a un dos mariñeiros que recuperou no mar os restos deste aparello voador accidentado. Este home formaba parte da tripulación dun pesqueiro e díxome que cando viron os restos non facía moito que se estrelara este aparello voador, porque estes restos aínda botaban fume. O que fixeron é recuperar todos eses restos, botalos a proa. Este home recordaba que o fragmento máis grande pesaba aproximadamente uns 200 kilos, estaba feito dun material, dicía este home, como de poliespán amarelo, e no seu interior había unha chea de aparellos. O caso que seguiron o seu, seguiron pescando, e finalmente atracaron no porto da Coruña, onde tiñan que deixar toda a carga, toda a pesca. E alí avisaron as autoridades. O caso que este home non se lembraba de máis, ou quizáis non quería lembrarse de máis, e aí terminou o seu relato. Pero algún tempo despois, grazas aos nosos contactos no estamento militar, logramos obter prácticamente toda a información. O que pasou é que chegou un camión militar, cargou os restos e levounos á base militar da Graña. Tratouse dun ovni estrelado? Pescadores que o recolleron e militares que o transportaron en camións a hangares secretos? Aquilo empezaba a parecer o guión dunha película de ficción, pero estaba acontecendo. Entón, ao día seguinte, luns, a eso daba. Claro, porque eu tiña que traballar, lóxicamente, no traballo, en o negocio familiar. Entón, a 1 do mediodía, chamei a un tío mío que era marino e estaba destinado no Arsenal, e pregunteille si podía falar co comandante militar de Marina, se o conocía e tenía amistad, e si me autorizaría a ir pola tarde despois do traballo a Coruña a ver os restos. "Bueno, pois vale, te chamo e te digo tal." Chamou e me dixo: "Mira, é que me dice que fai un ratiño xa que veu un camión e os levou pa base naval da Graña, que están ali." Foi incrible. Nervioso pola información que recibira, Juan Daniel fixo valer a amizade que unía a súa familia co entón comandante da base naval da Graña. Así pois, chamouno por teléfono, díxolle a información da que dispoñía e pediulle por favor que lle permitise ver os restos do aparello estrelado. Entón, en canto acabei de traballar, o luns, collín o coche, funme pa base naval, entrei sin ningún problema e directamente fun a ver o comandante e dixenlle que o que quería era ver os restos do platillo volante, chamémosle así, que estaban ali depositados. E díxome que, por ser eu, que me iba a deixar ver os restos, pero que, por favor, non dixera nada, ni comentase nada. Entón eu lle contei que eu, nas miñas investigacións, nunca, nunca, nunca iba a falar coa prensa ou escribía unha nota tal ou un libro, que non se preocupase, que nunca diría desto. Entón chamou o mariñeiro, acompañoume por ali por los túneles aqueles, entón parouse de pronto, señaloume e dixo: "É isto." Entón eu vin as formas do platillo volante, vin o material tamén, e tamén vin unhas cousas que, claro, hoxe en día pódese dicir que eran ordenadores, en aquel entonces non existían, pero vamos, eran ordenadores rotos, algunos non, cables, bueno, en fin, unha desfeita ali, unos farrugallos, todo por allí. Eso foi o que vin. Non é algo habitual, pero non era a primeira vez que uns obxectos descoñecidos procedentes do ceo estrelábanse en diferentes partes do planeta. O caso máis coñecido aconteceu en 1947, cando na pequena localidade de Roswell, no estado norteamericano de Novo México, caeu ao chan un misterioso aparello do que se chegaron a recoller varios anacos. Os medios locais fixéronse eco da incrible noticia, e mesmo se falou dunha nave extraterrestre tripulada, xa que os membros do exército que chegaron horas despois ao lugar recolleron non só os restos da suposta nave, senón os cadáveres dos seus tripulantes. Máis recentemente, o 18 de xaneiro de 1994, en Serra de Outes aconteceu algo parecido. Nos días anteriores ao suceso, os ceos de Galicia, e en especial os da provincia da Coruña, Víronse atravesados por extraños obxectos voantes non identificados, que foron observados por tantas testemuñas que mesmo foron denunciados á Garda Civil. Pero non sería ata ese 18 de xaneiro cando unha enorme luz foi vista por centos de persoas. O misterioso obxecto foi observado desde diferentes ángulos da xeografía galega, ao momento de que, unha vez máis, as dependencias da Garda Civil saturáronse como consecuencia das chamadas de persoas que aseguraban estar a ver as evolucións dunhas grandes luces a moi baixa altura. As testemuñas as observaban desde puntos tan distantes como Milladoiro, Santiago de Compostela, o aeroporto de Lavacolla ou Pontevedra, xusto á mesma hora, ás 6:15 da tarde. Púxose en marcha a procura do obxecto caído, pero non se atopou nada. Tiveron que pasar case 4 meses ata que unha veciña de Cando de Arriba contactou co Observatorio Astronómico de Santiago, porque na localidade de Serra de Outes atopara un cráter enorme. Cos datos sobre a mesa, membros deste observatorio astronómico decidiron comezar unha rigurosa investigación. Había que determinar por que unha gran parte da ladeira que se achaba preto da poboación de Cando de Arriba saíra literalmente voando nun gran corremento de terra. Tras as investigacións, redactaron un informe e, en base aos numerosos testemuños, estimaron que o obxecto descendía a unha velocidade especialmente lenta. Ademais, ningún só das testemuñas oíu o son propio que acompaña a este tipo de bólidos ao entrar na atmósfera. Así pois, chegados a este punto, puido tratarse dunha aeronave que tras un delirante voo estrelouse nestas recónditas paraxes? Esa hipótese é a que defendeu o astrofísico armenio que tamén estudou o caso, Vahakn Tamazian. Lóxicamente, para el tratábase dunha nave, aínda que feita polo ser humano. Entón, de que se trataba? Que provocou o avistamento masivo nos ceos de Galicia e o descubrimento meses despois do enorme cráter en medio da serra? Tratouse dun satélite que entrou na atmósfera? Esta posibilidade barallouse, xa que ese mesmo día caeu o satélite Navstar 207, pero no Pacífico Sur. Así quedou confirmado por un certificado do European Space Center, no cal se sinalaba que o día do avistamento, ás 9:18 hora española, caeu o satélite, pero no Pacífico. Por tanto, non se puido tratar do artefacto estrelado en Serra de Outes. De todos os xeitos, aínda hoxe os veciños das localidades próximas continúan preguntándose que aconteceu, que foi aquilo que veu romper en mil pedazos a súa tranquilidade cotiá. As probas fotográficas están aí, tamén os testemuños, pero ata o de agora esa é a única certeza que posuímos. Ninguén coñece a resposta. Se o prato voador que sobrevoou os estaleiros de Astano e Bazán e logo tirou cara ás polvoreiras era de orixe terrestre, máis en concreto de orixe estadounidense, que interese tiña nestas empresas constructoras de barcos? Bueno, logo de algunhas investigacións, eu propoño unha teoría. Dende o ano 1966 ata o ano 1970, nos estaleiros de Astano e Bazán estaban construíndose embarcacións para países árabes. Países árabes que neses anos estaban en conflicto co Estado de Israel, aliado histórico de Estados Unidos e peza clave de Estados Unidos en Oriente Medio. Polo tanto, este prato voador podería ser unha aeronave espía que o que estaba facendo era filmando esas embarcacións que se estaban construindo en Astano e Bazán para algúns países árabes. Podemos pensar que moitas vagas de ovnis están causadas por probas de prototipos militares segredos de alta tecnoloxía. En 2014, a CIA admitiu que moitos ovnis avistados nos anos 50 nos Estados Unidos eran en realidade avións de recoñecemento B-2. O Servizo Secreto estadounidense promoveu a crenza nos ovnis para que as probas das súas aeronaves pasasen desapercibidas e a prensa, sempre curiosa, non escarbara no asunto. Ovnis tripulados, aparellos estrelados, prototipos militares. A última información sobre este apaixonante caso viu a luz en maio de 2012, cando na sección de defensa do diario El Confidencial Digital saiu publicada unha noticia co seguinte titular: O ovni recuperado pola Armada en Ferrol en 1966 era en realidade un prototipo espía da NASA. Todos os detalles dun secreto militar silenciado durante anos. Os xornalistas del Confidencial Digital tiveron a oportunidade de falar con un dos militares que estivo implicado neste caso. Contoulles, entre outras moitas cousas, que o obxecto recuperado foi trasladado á base militar de A Graña, que eles tiñan orden polos seus superiores de non falar nada, de non decir nada, nin siquiera a sus familiares, do que era aquel aparello. O aparello tiña o tamaño de un F-86 Sabre da época, tiña unha gran tobera e non tiña o que se especula de que podería ser un aparello de despegue vertical. Os enxeñeros do exército descubriron que tiña varias cámaras no interior, polo que especularon de que podía ser un aparello espía. Pasados os días, foi notificado aos Estados Unidos, ao exército dos Estados Unidos, da presencia deste obxecto e apersonáronse na base da Graña militares estadounidenses e leváronse este aparello cara á base de Rota. Entón sigo mirando e no trozo máis grande, que debía medir 3, 4 metros, vexo de pronto unas letras en negro que ponen NASA e debaixo unos números. Bueno, caéuseme o mundo en riba. A miña desilusión, bueno, empecéi a xurar en arameo, dixenlle ao rapaz: "Vámonos, vámonos", ao mariñeiro, e xa nin me despedí, non, é que xa non sei o que fixen, eso é que se le dei co ánimo, non sei, o sea, que eran os norteamericanos. O sea, que isto era se pode decir, un dron gigante. Hoy en día también se pode decir, era un dron que ellos estaban manejando desde un barco, a lo mellor en alta mar, ou eu pensei tamén que a lo mellor era en Montefaro, a entrada da boca da ría, un monte moi alto, que estaba ali o Nacho co... Non sei, non sei. A desilusión foi enorme, enorme, enorme. Entón, claro, ti pensas, pero entón esta xente que ten unos adelantos técnicos se ten, porque xa solo o prototipo do OVNI, de platillo volante, xa solo eso, la forma que ten, en aqueles anos 65, quere dicir que eles copiaron de algún lado, o sea, que eles tiñan que saber, bueno, eu estou convencido hoxe en día de que o 97% das observacións que hubo a lo largo desde o ano 45, que foi a explosión dos ovnis, de avistamentos, o 97% non é que sexa falso, é que son deles, dos norteamericanos e dos rusos, o sea, reales de outra civilización que sí que penso que existe, e penso, porque se non xa me dirás ti de onde ven as pirámides de Egipto, Isla de Pascua, Baalbek, bueno, 20.000 cousas que como iban a facelas unos homiños que nin coñecían casi a roda, que non tenían ni casi herramientas para traballar. O sea, houve unha civilización. Pero o máis interesante para mí é a Biblia. En a Biblia, si ti lees a Biblia, é un compendio de observacións ovnis, de a huida de Moisés, o nacimento da Virxen, tamén o podo explicar como foi. Donde naceu Jesús tamén. Como se va unha estrela a parar? A parar. Unha estrela párase. O sea, camiña e párase encima do. Bueno, en fin, moitas cousas. O sea, que eu sí que creo neles, todavía hoxe en día. Pero a desilusión me durou, eu que sei, 2 anos ou 3, que me retirei casi do tema. O sea, non sei, foi tremendo, tremendo. E despois, xa pasaran anos, 3, 4, non sei, e un día nunha festa familiar, un marino díxome: "Juan Daniel, aquelo que ti investigaches en a base naval de Graña e tal, sabes que uns días despois veu un camión norteamericano, cargou todo e levouno para a base naval de Rota". Non me interesou nada, non me interesaba nada ese tema. Son moitas as preguntas que están por respostar. Se estamos ante un caso de espionaxe militar Por que ese obxeto voador tiña unha serie de luces ao seu redor? Non sería máis convinte para os seus obxectivos pasar o máis desapercibido posible? De outra banda, é dende logo moi sorprendente que o exército dos Estados Unidos tivera nos anos 60 aeronaves en forma de prato voador e todavía máis sorprendente que puidese manexar aeronaves non tripuladas. Isto quere dicir que sempre hai unha tecnoloxía aeronáutica segreda que vai unhas décadas por diante do que coñece a opinión pública do momento. Segundo puidemos saber, os militares da Armada montaron o aparello nunha góndola do exército e esta foi escoltada por un convoi de vehículos ata a base naval da Graña. Alí foi ocultada nun túnel, dos moitos que percorren o interior desta base militar. A investigación leva a pensar que se trataba dunha especie de vehículo aéreo non tripulado, rudimentario para estes tempos, pero daquela moito máis avanzado tecnolóxicamente que calquera cousa coñecida pola opinión pública. Polo tanto, tratouse únicamente dun prototipo espía no que mesmo parece ser que se identificaron as siglas da NASA na súa fuselaxe ou puido haber algo máis? Non é fácil contestar a estas preguntas. Por tanto, mentras as respostas chegan, temos que seguir confiando na palabra de quen asegura ver estes fenómenos, porque de momento é o único que temos. Sen esquecer que ás veces esta misteriosa realidade tamén sorprende aos militares. Barcelona, está 297, he incrementado el rate de ascenso, ahora estoy a través de 280 y el tráfico este sube mucho más rápido que nosotros y se acerca cada vez más.